Saúdos, como están? O 23 de outubro de 1987, o Consello de Europa concedíalle o Camiño de Santiago a designación de primeiro itinerario cultural europeo. 25 anos despois, a cidade vai no celebrar por todo o alto cun programa de actos que inclúe conferencias, unha exposición e mesmo un concerto. Iso sí, a conmemoración será un día despois do aniversario, 24 de outubro, para facilitar que todas as autoridades poidan sumarse á festa. Pisan a millóns de persoas ao ano e poucas saben o que esta pedra significou para Compostela. É a lousa que indica que o Camiño de Santiago ten, dende o 23 de outubro de 1987, o recoñecemento de primeiro itinerario cultural europeo, unha designación que cambiou o futuro da capital galega. Primeiro porque xeraron un novo destino cultural, xa era un destino religioso de primeiro nivel, pero xeraron tamén un destino cultural e un atractivo para a cidade de Santiago. Por outra parte, potenciaron tamén equipamentos e infraestructuras ao redor do camiño e permitiron poñer en valor, desde logo, o patrimonio histórico. E sendo así, o 25 aniversario desa designación tiña que ser conmemorado por todo o alto. Será o próximo mércores cun programa de actos deseñado polo Concello en o que terán especial protagonismo o que era o secretario xeral do Consello de Europa en 1987, Marcelino Oreja, e o que era alcalde de Santiago naquela época, Xerardo Estévez. Os dous, o actual secretario xeral do Consello de Europa, o rexedor compostelán e outras autoridades farán un pequeno percorrido polo Camiño de Santiago dende a Porta do Camiño ata a Praza do Obradoiro. Alí, ás 12:30 do mediodía, escoitarase o himno da Unión Europea, izarase a bandeira comunitaria e haberá unha solta de pombas. De seguido, haberá unha visita á exposición que o Xacobeo inaugurará no Museo das Peregrinacións, co gallo tamén deste aniversario. Unha mostra que, por certo, estará aberta a todos os cidadáns. Que os días 23 e 24 serán tamén nese Museo das Peregrinacións e de Santiago xornadas de portas abertas. De tal maneira que calquera que quera visitar o museo ou esa exposición estará libre durante esos dous días, o 23 ou 24. A axenda conmemorativa continuará ás 6 da tarde no Hostal dos Reis Católicos cunha conferencia a cargo de Marcelino Oreja. Xa ás 9 no Auditorio de Galicia haberá un concerto especial da Real Filarmonía de Galicia dirixida por Paul Daniel e cun repertorio europeísta. Doutra banda, os días 23 e 24, Santiago acollerá unha reunión de xestores do Patrimonio da Humanidade e celebrarase tamén na cidade unha xuntanza do Consello Asesor do Camiño de Santiago. Nesta rolda de prensa, o alcalde tamén tivo que responder ás críticas que minutos antes lle facía o voceiro do PSOE e que no seu habitual repaso polos asuntos da semana, Xosé Sánchez Bugallo non tivo máis que represalias que facerlle o goberno local, pero tamén a Xunta. Os temas, dende a intermodal ata EDAR, pasando pola modificación puntual do Plan Especial do Casco Histórico. Moitas cousas que recriminar para pouco tempo de rolda de prensa. O voceiro municipal do PSOE non deixou hoxe títere con cabeza nun repaso semanal no que volveu ter protagonismo a modificación puntual do Plan Especial do Casco Histórico que está tramitando o Goberno local para permitir o uso comercial máis alá da planta baixa dos inmobles da zona bella. Xosé Sánchez Bugallo insiste en que a medida non axudará a fixar poboación na Améndoa e advirte de que este pode ser só o principio. Pero o concelleiro socialista camiñamos cara a un modelo de rehabilitación máis propio doutra época. E nos volvemos ao modelo imperante nos anos 60, que era o chamado fachadismo. É dicir, que o que se trataba era de conservar a fachada e de vaciar por dentro. Ao final altera a estrutura de cargas do edificio. Unha vivenda onde teñen que vivir 6 personas está calculada, ou 5 ou 4, está calculada para un peso e unha resistencia determinada. Se é un centro comercial, hai que calcular outro peso e outra resistencia distinta. E isto repercute nas paredes laterales e, ao final, acaba tirando todo. Tamén en materia de urbanismo, o voceiro do PSOE foi moi crítico ca modificación que o goberno local quere introducir na ordenanza de publicidade para que nos edificios dos parques industriais se poidan instalar fitos comerciais de ata 24 metros de alto, o equivalente a un inmoble de 8 pisos.
Noutra orde de cousas, Sánchez Bugallo referiuse á noticia de que Concello, Xunta e Goberno local asinarán un novo convenio para o financiamento da depuradora. O concelleiro socialista non as ten todas consigo, primeiro por cando se produce o anuncio e segundo polo reparto que se fai dos gastos. Na miña época, o máximo que aceptábamos poñer era a expropiación dos terrenos necesarios para a ubicación da nova depuradora, terrenos que nos cuantificábamos en un coste aproximado de 1 millón de euros, por lo tanto que iría a un 1,5%. Neste caso, vexo que a Xunta rebaixa o seu 15%, que se había manifestado disposto a apoyar a un 10%, vexo que o Estado rebaixa o 85%, que era o que lle tocaba apoyar un 80%, e vexo que o Concello, polo contrario, aparecemos premiados con un 10%. Moi crítico tamén Sánchez Bugallo cos resultados da Comisión Técnica de Seguimento da Estación do AVE, na que, lembra o concelleiro, se chegou a afirmar que o proxecto actual era demasiado ambicioso. O voceiro socialista di non entender por qué. Proxecto excesivamente ambicioso, un proxecto que costa 24 millóns de euros, cando de Vigo vai a costar cerca de 100, e cando de Ourense vai costar 60, e cando en Santiago move o 50% de viaxeiros máis que Vigo e 4 veces cuadruplica Ourense. Resulta que o noso é ambicioso. Por último, o concelleiro do PSOE lamentou que o Consello da Xunta anunciara onte un acordo para converter a antiga curtitoría da Ponte Pedriña no Centro Nacional en materia de rehabilitación. Lembra Sánchez Bugallo que ese convenio xa fora asinado en marzo de 2011, sendo el o alcalde de Santiago e José Blanco o ministro de Fomento. Pois o alcalde compostelán non tardaba en responder a algunhas das críticas de Xosé Sánchez Bugallo, sobre todo as relativas á modificación do plan especial do casco histórico. Ángel Curras afirma que foron as políticas do exalcalde socialista as que fixeron que a zona vella perdera milleiros de habitantes nos últimos anos e se convertera, dixo, nun parque temático pros turistas. O rexedor nega que apoie que os edificios da Améndoa sexan destruídos por dentro. Explica que a súa única intención é darlle facilidades aos veciños. Nese sentido, Curras afirma que no casco histórico fixéronse actuacións que os residentes non se lle permiten. Podemos ter na Praza de Praterías, o pé da catedral, un edificio rehabilitado, o pé da catedral, con tellado de zinc. Podemos ter na Praza de Praterías, con todo o respeto arquitectónico, que repito que teño pola figura do arquitecto gallego Jorreto, podemos ter na Praza de Praterías un museo que ten X ascensores, non sei cantos, e que unha familia que vive na Rúa do Vilar e que ten unha persoa impedida e non pode baixar a rúa, non teña un ascensor? Máis cousas, a lista da garda no servizo de axuda no fogar por os dependentes de Compostela vai se recortar nun 70%. Farao grazas a que a Xunta decidiu ampliar a colaboración que lle presta o Concello neste eido, dobrando o número de horas de axuda. Do servizo beneficianse en Santiago case 200 persoas. A Xunta vende darlle un bo desafogo ao Executivo local ampliándolle as horas de axuda no fogar aos dependentes de Santiago. Trátase dun servizo que o Concello presta en algúns casos pola súa conta en colaboración do Goberno galego cando se trata dos casos de dependencia. Para estes, o Executivo autonómico reforza agora o servizo dobrando o número de horas. En consecuencia, a lista de agarda redúcese en un 70%, pasando de 72 a 22 persoas. Algúns axustes que fixemos na atención por libre concurrencia dende o mes de xulio que vimos pois axustando horas e axustando pois a prestación do servicio permítenos tamén dispoñer de máis horas, o que a día de hoxe nos permite quedar sin lista de espera en libre concurrencia e tan só 22 persoas en lista de espera pola lei de dependencia. Insisto, pasamos de 72 a 22. Por tanto, reducimos nun 70% a lista de espera de persoas atendidas na lei de dependencia.
Entre os usuarios propios do concello e os adscritos á Lei de Dependencia, son case 190 os composteláns que reciben algún tipo de axuda nas súas casas, un servizo que ano a ano foi incrementando as súas partidas, pasando dos 700.000 euros de 2011 aos 900.000 do ano que ven. Segundo os cálculos de Paula Prado, nesta legislatura que remata, a Xunta incrementou o número de beneficiados en case un 400%. No que vai de legislatura, a Xunta de Galicia en Santiago pois incrementou con carácter xeral nun 391,05% o número de persoas atendidas en Compostela, conforme a Lei de Dependencia, o que supuso un empurrón moi grande, posto que estaba, a verdade, que moi parado o que era o nivel de atención e de recoñecemento de grado e nivel ás persoas que estaban, que tiñan solicitada axuda pola Lei da Dependencia. Noutra orde de cousas, Paula Prado referiuse ao conflito aberto que a exdirectora da UMAT, destituída polo anterior goberno local, por un suposto delito de tráfico de influencias. Segundo a concelleira de Benestar, o Concello aínda non tomou unha decisión sobre Pilar Bermejo, que podería cobrar unha indemnización por despido improcedente ou ser readmitida. A Paula Prado tamén habíamos hoxe noutro acto relacionado este co Día Mundial da Loita contra o Cancro de Mama, unha xornada que tinguiu a cidade de rosa. Ademais de moitos composteláns, os autobuses urbanos luciron un gran lazo de sacor para trasladar unha mensaxe ben clara. A prevención é vital para esta enfermidade que se detecta a tempo ten cura. Os autobuses composteláns luciron hoxe lazos rosas como sinal de apoio ao Día Mundial de Loita contra o Cancro de Mama. O Concello quixo unirse así a esta efeméride para lembrarlles aos cidadáns a importancia da prevención. Creo que esta é a forma de traballar xuntos, seguir bueno, pues, facendo forza e seguir tendo presencia en todas partes para seguir sensibilizando a xente da importancia da prevención, da importancia de estar constantemente, sobre todo as mulleres, a partir dos 45 anos, facéndose probas, porque a detección precoce é a clave de todo. A Asociación Española contra o Cancro organizou máis actividades pola cidade como mesas informativas e charlas. O seu presidente en Compostela quixo mandar unha mensaxe de esperanza, xa que este tipo de cancro cúrase na maioría dos casos se se diagnostica a tempo. En general, dada en los últimos años, como he dicho antes, se han producido grandes avances en la investigación y en general en todos los tipos de cáncer. Destacable que en el caso del cáncer de mama, si con una detección precoz es curable prácticamente en la totalidad de los casos. Unha de cada 8 mulleres sufrirá esta enfermidade ao longo da súa vida. En España diagnostícanse 22.000 casos cada ano e en Galicia a cifra chega ao milleiro. É por iso que é primordial que as mulleres a partir dos 45 anos se fagan mamografías anualmente. Máis cousas, esta fin de semana chega a súa fin a 10ª edición do Festival Internacional de Cine Euroárabe Amal, faino cun novo éxito de convocatoria con a media de 500 espectadores cada día. O broche final será a gala que se vai celebrar mañá no Teatro Principal na que vai actuar Marcos Teira. Esta mesma mañá puidemos manter un encontro cos membros do xurado deste ano, formado, entre outros, polo guionista Alfonso Pato, o director de cine xipcio Jalez El Gagar. Estes expertos destacaron o altísimo nivel das 31 películas seleccionadas, das máis de 300 que se presentaron ao certame. Na gala de mañá entregaránse os premios a mellor actriz, o mellor actor, a mellor curtametraxe da convocatoria Mal Express e varios premios elixidos polo público. A actriz galega María Mera, membro tamén do xurado, recoñecía a gran responsabilidade que supón escoller o mellor filme entre cintas de tanta calidade. A experiencia foi bastante boa, aínda que sí que moita responsabilidade, porque escoller entre tantas películas e documentais que teñan un nivel tan alto, pois chegou o momento que a hora da decisión que tivemos onte a reunión, pois foi moi, moi difícil, porque decía, bueno, teño varias que quero poñer de primeiras, pero claro, non sei podo dar o premio a todas. Bueno, a verdade é que apréndese moito, estou aprendendo moito tamén do resto da xente do xurado, moita xente que ven fora, entón compártense distintas ideas. En canto ás películas que se presentaron, pois tamén moitos puntos de vista, cousas moi duras de ver, outras que sí que xa se plantexan dende humor, o sea, de todo un pouco.
E xa están en marcha no Centro Galego de Arte Contemporánea as primeiras xornadas de blogs de moda e comercio electrónico que se prolongarán ata mañá. Nelas participan unhas 250 persoas. A inauguración oficial das xornadas foi esta mesma tarde e a primeira das ponencias correu a cargo de Alexandra, do blog Lovely Pepa. Durante estes dous días, polo CEGAC pasarán as blogueiras de moda máis recoñecidas do panorama estatal, mozas, que reciben unha media de 8 millóns de visitas mensuais nas súas páxinas. Ademais, nas primeiras xornadas de blogs de moda e comercio electrónico participan representantes de empresas como Tous, Carla de Bulgaria, Mango ou Privalia. A cita inclúe desfiles de moda e mesmo unha festa na que se van sortear numerosos agasallos. Imos facer aínda unha pequena parada no Colexio Maior Arosa que onte inauguraba novo curso. Foi cunha conferencia a cargo de Carlos Pajares, catedrático de Física Teórica da Universidade de Santiago. O que fora delegado científico de España na Organización Europea para a Investigación Nuclear falou das liñas fundamentais de traballo deste organismo e máis en concreto nas que teñen que ver co bosón de Higgs. Segundo Pajares, estes estudos son cruciais para entender o esquema das partículas máis elementais que se coñecen. No acto de apertura do curso no Colexio Maior Arosa participou tamén o vicerreitor de estudantes da Universidade de Santiago, Francisco Durán, e a directora do centro, Concepción Comte. O vicerreitor destacou o espírito de convivencia propio dos universitarios e tamén a calidade das actividades que organiza o Colexio Maior. E as portas da fin de semana aseguro que lles interesa máis que nunca botarlle un ollo á nosa axenda cultural. Vamos coñecer tamén as previsións do tempo que nos achegan dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá seguiremos nunha situación moi indefinida, con intervalos anubrados e néboas matinais. Pola tarde as nubes tenderán a desaparecer. Os ventos serán frouxos do sur e as temperaturas subirán, quedando en valores suaves para esta época do ano. No domingo teremos ceos parcialmente anubrados con posibles chuvias pola tarde. As temperaturas non cambiarán e os ventos serán frouxos do sur. Pro luns agárdanse ceos anubrados con chuvias pola mañá e con máis claros pola tarde. As temperaturas subirán entre lixeira e moderadamente e os ventos serán do sur moderados. Mañá en Santiago teremos ceos alternando nubes e claros máis despexados a partir da tarde. O vento será frouxo e dirección variable polo día e do sudoeste pola noite, e as temperaturas manteránse sen cambios. Os ceos alternarán nubes e claros no domingo con posibles precipitacións nas últimas horas. As temperaturas non cambiarán e o vento será frouxo do sur durante toda a xornada. No luns os ceos estarán anubrados con chuvias que irán remitindo ao longo do día. O vento será do sur, moderado polo día e frouxo pola noite, e as temperaturas irán en lixeiro ascenso. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo.
Pois que a información do tempo rematan, as novas poden seguir vostedes informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia hoxe, tamén do xornal El Correo Gallego. Volvemos o luns con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Desfruten da fin de semana.